Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A denominación de orixe Rías Baixas pecha outra vendima de récord. A deste 2023 xa é a colleita máis abondosa da historia deste selo de calidade. Recolléronse 44.300.000 kilos de uva. Que había unha fertilidade elevadísima, un índice de fertilidade moi grande, un montón de racimos e encima un racimo de mucho tamaño. Eso ya nos hacía prever una cosecha muy abundante, pero sí que nos había acompañado la climatología con buenas precipitaciones a lo largo del año, lo que hacía que digamos, la planta estuviera muy bien, estuviera fuerte, aguantaba la carga, sabíamos que la calidad iba a acompañar y, entre otras cosas, yo creo que por eso acertadamente el Pleno tomó la decisión de este año permitir un cierto aumento de rendimiento, porque era un año extraordinario. A toda agora, a cifra histórica marcara o ano 2021, cando se acadaran os 43.800.000 kilos de uva. Lonxe quedou dato do ano pasado que pechara a vendima con 40.900.000 kilos. Existe como tal demanda para toda esa uva. Al final, yo creo que todo el mundo contento. Las bodegas necesitaban abastecerse. De momento los mercados nos acompañan, aún con la dificultad económica que todos estamos sufriendo por esas tensiones y esa inflación que parece que no acaba de bajar, pero bueno, las expectativas son buenas para los blancos en general en el mundo. El nuestro está siendo reconocido, esperemos que nos siga muy bien la comercialización y por eso que un final pues muy positivo en realidad de la vendimia. Unha sensación que mellora cando os primeiros mostos amosan que a cantidade non estivo reñida coa calidade. E iso que o tempo complicou e alongou unha vendima que comezou moi cedo, o 21 de agosto. Unha lixeira interrupción por inclemencias climatolóxicas, pero un orden fantástico, sin apenas incidencias e cadrou todo bastante ben. Este ano foi unha vendimia complicada, hubo un pouco de agua por a chuvia, tuvo que parar. Votamos, creo recordar, vou falar de memoria, 17 días seguidos de vendimia nesta adega, 17 días. Sí que foi un ano un pouco máis complicado do normal, de que finalmente saiu todo moi ben, pero empezamos moi cedo, fai moitos anos que non empezábamos en agosto, este ano empezamos o 28 de agosto, quero recordar, pero caeron aí unhas aguas en plena vendimia e que non deixaron facer a vendima de forma continua e fixemos un par de paradas. O peche desta vendima deixa bo sabor de boca no sector que tivo que afrontar unha campaña nada sinxela no campo. A climatoloxía complicou a xestión das enfermidades do viñedo. En algunhas parcelas, especialmente na subzona do Condado, o milio minguou de xeito importante as colleitas. Foi un ano moi complicado para todos, a efectos de enfermedade típica da vendimia, da planta. Foi desde o primeiro día tremendo a pelexa que tivemos con mildiu, pero bueno, gracias ao traballo dos nosos viticultores e ao noso propio nas nosas plantacións, pois conseguimos levar a término unha cosecha que confiamos e creemos polos resultados dos primeiros mostos que están acabando de fermentar, de que creemos que vai ser unha colleita de moita calidade e que vamos a poder disfrutar de bo albariño este ano.
Outro dos problemas que se atoparon as adegas nesta vendima e que ven sendo unha constante nos últimos anos é a falta de man de obra. Reclaman que a legislación se adapte á realidade do sector. Por propia flexibilidade, unha persoa que está cobrando unha prestación por unha tarefa de menos dunha semana e que non lle compensa simplemente por o custo administrativo de desplazamento, de pedir cita previa que lle orixina, non? E aí hai que marcar un nivel de ingresos mínimos onde haxa unha exención clara, un tipo de traballos, temporalidade, estacional. Unha persoa non pode verse abocada a ter que renunciar unha axuda que ten, o sea, unha asistencia que teña, ás veces incluso de tipo contributivo, pode ser de xeito non contributivo, por un traballo ocasional, non? Ou por unha renta mínima, o sea. Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. As cifras récord que deixa esta vendima permitiron tamén estabilizar o prezo da uva. O ano pasado, cunha colleita máis ben escasa para atender a demanda do mercado, chegouse a pagar ata 3,50 € por kilo. Neste caso, a media roldou os 2,50 €. O ano pasado eu fun dos que denunciei que había un ataque especulativo e de repente pouquiños operadores, de repente trataron de desregular este mercado, que para ben ou para mal estaba estable, que a estabilidade é un factor a ter en conta. O viticultor ten que ganar cartos, o sea, non teño a máis mínima dúda. Ten que ser un traballo rentable para él, porque a fin de contas é a valoración do propio traballo de cada unha das persoas que fan viticultura. Outra cosa é se o prezo é moito e pouco, porque lógicamente a bodega que é a que adquire o produto ten que ter a capacidade para incorporar ese coste, o coste do noso produto e ser capaz de vendelo, non? Con un margen de beneficio tamén adecuado á bodega. O precio que estamos pagando agora é o precio que marca o mercado, por tanto, é justo. Dende o sector teñen clara a clave do éxito, a sustentabilidade. O sector, de opinión que irá ben, sempre que lle vaya ben a ambas partes, o sector puramente productivo e o sector elaborador, comercializador. É dicir, que cando unha das dúas patas non funciona, pois algo non vai ben. Eu creo que este carácter social e democrático que ten a de Rías Baixas é moi singular, é un parangón na viticultura española e, dende logo, é algo que é moi importante como sector e cada un que poida aportar como adega particular, individual, pois que siga sendo así, por lo tanto, pois. O que saben é que producir actualmente é moito máis caro que hai 5 anos. Incrementou o prezo dos fitosanitarios, o custo de enerxía, mesmo dos materiais que se empregan no embotellado do viño. Como Rías Baixas somos un viño dunha calidade alta, eu creo que o estamos soportando mellor que ninguén, pero, lóxicamente, os costes disparáronse. E un pouquiño por sorpresa, non? A raíz da guerra ucraíña, de unhas cuantas cousas máis, o sea, sobre todo os enerxéticos, non? E hai unha serie de valores fixos que é moi difícil trasladar, o sea, porque ao final no mercado, bueno, e hai quen ten contratos a largo plazo, que tampouco podes mover moitas cousas, non podes oscilar moitísimo, pero, bueno, dentro do que cabe, eu creo que aí somos afortunados en Rías Baixas porque temos un produto en canto a calidade premium. En canto a posicionamento, bueno, mellorable, pero bastante forte comparado con outras de hoxe e, sobre todo, con outros blancos, non? A inflación, como está en todos os sectores, e o sector do viño non é alleo. Os costes se dispararon, efectivamente, xa non só hai que contar que a uva se encareceu, sino que tamén todos os materiales auxiliares, man de obra, enerxía, etc., transportes, envíos de viño, etc., pois todo suma a maiores. Entón, pois bueno, tamén a hostelería ten que defender ese produto, esos márgenes, e, bueno, temos que facer un produto si elitista en calidade, pero canto máis chegue o público en xeral, mellor. Entón, hai que buscar ese equilibrio.
Un desafío que Rías Baixas consegue afrontar con éxito facéndose máis forte nos mercados internacionais, dispostos a gozar das características únicas que ofrecen os brancos desta denominación de orixe. Hasta ahora fixes un traballo maravilloso no sentido de promoción. Lógicamente a uva albariña, en este caso, que é o noso, é unha uva maravillosa, é complicada de vinificar, pero se faz un bo traballo con ela, sacas un produto increíble que a xente valora e que, como dices ti, está disposta a pagar pois unha cantidad de cartos por encima do que é a media ordinaria dun viño blanco, neste caso. Eu penso que é un activo que temos que coidar e coidalo moito, polo menos para que se prolongue no tempo, non? Teño moita confianza no traballo que vamos a desenvolver. Estamos creciendo últimamente en hectáreas, creemos que moderadamente hacía falta, llevábamos años sin crecer nada y evidentemente si hay una cierta demanda es lógico que haya una mayor producción, pues una mayor plantación de viñedos. Desde luego tiene que ser todo sostenible y acompañado de un equilibrio, que se equilibren sobre todo los precios, que sean sostenibles para todos. Y nada, empujar y remar todos en el mismo sentido, teniendo en cuenta que lo primero es defender el producto al consumidor y no bajar el nivel al que realmente nos están diciendo los mercados que estamos, pero sin vanagloriarnos del mismo, sino seguir trabajando fuerte todos los años. A DO ten clara a súa folla de ruta cara ao futuro. Puxo os piares co seu último plan director marcándose o 2030 como horizonte para cumprir un obxectivo, multiplicar por 2 o valor en vendas, ata superar os 300 millóns de euros. Apostar polos mercados internacionais, incrementar a produción ata os 50 millóns de kilos de uva recollida e reforzar a elaboración de viños premium son as bases da estrategia coa que Rías Baixas quere reclamar o seu espazo no mundo. 30 adegas da denominación de orixe Rías Baixas participaron nunha misión comercial inversa organizada polo Consello Regulador da DO Rías Baixas en colaboración coa Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía de Arousa. Un total de 10 importadores de viño procedentes de Latinoamérica visitaron Galicia para reunirse con 30 adegas desta denominación e tiveron a oportunidade de probar 116 marcas. Estes 10 prescritores proceden de Colombia, Costa Rica, Panamá e Perú. Destes 5 xa están a importar viños de Rías Baixas e queren ampliar a súa oferta. Os outros restantes non traballan con ningunha adega desta denominación de orixe e buscan marcas para vender nos seus países. Esta actividade que se realiza na cidade de Vigo dende hai 6 anos conta cunha dinámica que consiste en pola mañá unha reunión de 20 minutos de cada importador con cada unha das adegas participantes. En cada xornada foron 15. Tras estas reunións, os profesionais poden visitar se consideran necesario algunha das adegas. En total, nestas dúas xornadas celebráronse 300 reunións. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikuraとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A Ruta do Viño Rías Baixas participou nos workshops organizados pola Deputación de Pontevedra en Alacante e Barcelona. As citas desenvolveronse en colaboración co Clúster de Turismo de Galicia para promocionar o destino Rías Baixas e participaron diferentes empresas da provincia, entre elas 4 asociadas á ruta. En concreto asistiron Paco y Lola, Terras Gauda e Bionta do bando das adegas. Do dos aloxamentos acudiu Casa do Sear. Durante as 2 xornadas tivo lugar unha presentación por parte do Clúster de Turismo de Galicia. Despois, a deputada provincial Nava Castro foi encargada de presentar o destino Rías Baixas poñendo en valor as cualidades enoturísticas da provincia. A técnica Laura Expósito da Ruta apoiou esta actividade ao tempo que se reuniu con máis de 20 axencias de viaxe interesadas en ofrecer aos seus clientes as grandes posibilidades da Ruta do Viño Rías Baixas, unha das máis importantes de España. Dende a asociación explican que o público amosou moito interese pola provincia pontevedresa e todas as súas posibilidades
actividades turísticas, especialmente as relacionadas co mundo do enoturismo. Entre as propostas destacaron as relacionadas co turismo de reunións, incentivos, congresos e exposicións, sobre todo aquelas dirixidas a estranxeiros americanos e italianos, así como a posibilidade de combinar excursións aos xardíns de camelias en flor con visitas ás adegas da zona. Esta última actividade comezará a partir do mes de decembro e durará ata marzo, coincidindo coa época de florecemento. A ferramenta Deseña a túa ruta da páxina web da Ruta do Viño Rías Baixas foi un dos grandes atractivos do workshop. Esta función permite, explican dende a asociación, que o visitante organice con maior precisión a súa visita á ruta, tendo en conta as localizacións e distancias de xeito preciso. Éxito da cuarta festa do sector vitivinícola do Concello de Meis. Esta fin de semana celebrouse a feira Meus Viños, que avanza cara a súa consolidación. Que Meis é o concello máis grande do Salnés, os que temos máis extensión de viñedos, que para moitos veciños e veciñas deste concello o albariño é o seu motor económico e do que viven, e que xa era hora pois, de que se lles homenaxeara, que se lles homenaxeara tamén as adegas que se decidiron instalarse neste concello. E, bueno, pues para nós é unha festa moi importante que, como decía agora na inauguración, que parimos no 2019 con moita ilusión e na que poñemos todo o empeño ano tras ano. Unha dúcia de adegas participaron nesta cita. Dende os seus stands ofreceron aos asistentes as súas elaboracións, unha demostración da calidade que marca os viños amparados pola denominación de orixe Rías Baixas. Quero felicitar tanto ao Concello como ás adegas e cooperativas e viticultores deste municipio polo seu traballo na posta en marcha e mantemento dunha festa como esta. E, por último, convidar a todas as persoas que visiten esta festa durante este fin de semana, participen nas distintas actividades programadas e, sobre todo, que desfruten da calidad dos viños Rías Baixas. Esa calidade é a mellor garantía de futuro para esta festa de Meis. Este ano Meus Viños volveu contar cunha pregoeira do sector do Concello. Foi a enóloga de Mar de Frades, Paula Fandiño, a encargada de abrir o acto que deu o tiro de saída á feira. Para Paula como persona é unha gran ledicia el poder exaltar todas as características que ten Meis, poder difundir onde estamos, como estamos e o profundo coñecemento que temos do noso entorno. E para Mar de Frades tamén sentirse moi orgullosos do concello no que estamos. Un concello que chegou Mar de Frades no ano 2006 e que ano tras ano damos máis traballo neste concello e ao mesmo tempo seramos máis viño de mellor calidade. Estamos facendo un bo desenvolvemento do noso traballo, que é facer viño no Concello de Meis. Fandiño destacou a importancia deste tipo de iniciativas para seguir afianzando o consumo dos viños de Rías Baixas, axudando as adegas a combinar a súa aposta pola internacionalización co mantemento dos pés sobre o territorio. Iniciativas como esta supón a estabilización e a continuación do consumo do noso viño, que é o que máis nos buscamos, atravesar fronteiras e ao mesmo tempo continuar aquí consumindo os nosos viños. Dende o Concello destacan a gran acollida que tivo Meus Viños dende a súa primeira edición, unha festa que naceu pequena, pero que cada ano amplía a súa superficie e a súa programación. Este ano pois, xa fixemos a carpa máis grande, integrámola no mercado de abastos, que é un espazo que hai que darlle máis uso do que lle estábamos dando, e pensamos que este ano era mellor poñer aí a música para que a xente que este na carpa poida falar, que tamén o que se trata é de reencontrarse na carpa e de falar. E, bueno, pues, se hai que seguir medrando e facendo unha carpa máis grande e facendo novas actividades, o vamos a facer como fixemos hasta agora. Unha destas actividades que se estreou este ano con gran éxito foi a cata maridaxe de viños e queixos acompañada con música de jazz en directo. A cita celebrouse o venres e as entradas para asistir esgotáronse en cuestión de horas. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores.
Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.